O Goberno coa tripartito da Pobra presentou esta mañá o orzamento municipal para este ano 2026, o que podería ser o último antes da cita electoral do vindeiro ano 2027. O documento orzamentario ascende a 10,5 millóns de euros, o que supón unha lixeira diminución nun 2,7% con respecto ao do ano anterior. En liñas xerais, o Executivo pobrense destaca que se trata dun presuposto eficiente e responsable, o que lle permitirá poder seguir realizando as políticas destes últimos anos. Primeiro punto a destacar, non hai suba de impostos. Segundo punto a destacar, mantéñense todos os servicios que se veñen prestando, que son novedosos e importantes e que só presta este Concello na Bisbarra. E despois tamén que seguimos reducindo a débeda municipal, que é o que tamén nos permite, despois, se en algún momento ou fora preciso, poder endebedarnos. Temos un Concello que mantén unha política de control de endebedamento e non prevé, desde logo, concertar novas operacións de créditos en todo este ano. Pareceme importante decir que o nivel de endebedamento sitúase actualmente no 22,81% dos ingresos correntes, moi por debaixo do límite legal que, recordemos, é do 75%. En canto aos investimentos, estes orzamentos superan o 1 millón de euros, con actuacións importantes como o caso da reforma do Parque do Castelo ou a obra de mellora da sede do Club de Remo. Dese total, a Deputación aportará 600.000 euros, de recursos propios 200.000, mentres que a cantidade que dá a Xunta apenas alcanza os 44.000. E a Xunta de Galicia aporta 44.423 euros, que supón o 4,44%. Bueno, o que está a pasar ca Xunta de Galicia a hora de repartir as inversións nos diferentes concellos, a verdade é que nos parece moi grave. A verdade é que os veciños e as veciñas da Pobra non nos piden grandes titulares, non nos piden unhas promesas imposibles de cumplir, pídennos rúas en bo estado, espazos públicos coidados, actividades culturais de calidade, unhas festas que unan ao pobo e uns servicios municipais que funcionen. Un dos capítulos que se verá tamén incrementado será o do gasto social. Temos servizos que están á altura xa non de concellos veciños similares a noso en poboación, senón de concellos moitísimos máis grandes. E aquí me vou a parar no que é, por exemplo, o gasto social. Para este goberno é prioritario e son prioritarias as coberturas sociais. Pois o gasto social non só se mantén, senón que aumenta. E aumenta en servicios tan importantes como pode ser o comedor sobre rodas. O documento será levado a pleno este venres para a súa aprobación inicial.